O Benres lo paso da fronte estaremos cunha situación de inestabilidade. Na provincia de Ourense teremos os ceos parcialmente cobertos durante toda a xonada con probabilidade de algún achoiva probable en calquera punto da provincia en Seral de Selo serían máis ben febles. Isto sucedería tanto a mañá como a tarde. E en canto aos ventos, pois nesta xornada van ser de componente oeste, serán entre moderados, se poden ter alguna refacho un pouquinho máis forte en zonas de montaña da provincia. En canto ás temperaturas nesta xornada, pois tenden a descender tanto as máximas Como as mínimas, en Ourense a máxima xa quedaría situada por debaixo desos 20 graus, con daza 9, daza 6 no Carballiño, daza 6 tamén en Celanova, daza 6 en Maceda, en Sinzo de Lime agardamos esa máxima de 14 e 15 no barco de Valdeorras. As mínimas tamén descenden, no barco de Valdeorras quedaría xa por debaixo desos 10, con 9 de mínima, 6 tanto en Tribes como en Castro Caldelas, a mínima xa de Ourense tamén agardamos que se xa, xa de 10 graus. En Galicia nesta xornada, pois esa misma situación con algo máis de chubia, máis probable chubia nese extremo norte da comunidade, no noroeste, poderían ser máis abondosas en canto o estado do ceo, pois teríamos ceo alternando con esas nubes, esos claros a misma situación tanto a mañá como a tarde. Os ventos van a ser de componente oeste, serán entre moderados e sobre todo fortes, serían nese extremo norte da comunidade As temperaturas nesta zona descenden tanto máximas como mínimas en toda a comunidade, en Lugo agardamos esa máxima de 16 graos, 14 en Villalba, 17 en Viveiro, 15 en Santiago, 17 de máxima en Vigo, as mínimas tamén descenden, en Vigo agardamos esa mínima de 12 grados, 10 en Pontevedra, 11 na Coruña, 8 en Villalba, 7 de mínima en Lugo no resto do territorio, pois esas, esa inestabilidade vai estar presente na área cantábrica, toda Galicia, área cantábrica, sobre todo a parte máis occidental de Pirineos, con esas probabilidades, esas chuvias, e será non agardamos que se sean de moita importancia, e no resto, ese CEO prácticamente despeseado con algún intervalo anubrado, a mesma situación na península que nos arquipélagos. En cantas temperaturas nestas jornadas tenden a subir na área mediterránea, alcanzando valores por riba desos de 30 graus, e tenden a descender no resto da península, non tenden cambios significativos en los arquipélagos. Facemos un avance de como agardamos que se sea esta fin de semana eh, o sábado, pois, pues, poquinho a pouco vamos a ir recuperando esa influencia anticiclónica que se anticipamos que parece que se vais manter durante boa parte da Semana Santa. O sábado as temperaturas mínimas iso sí tenden a descender de xeito lixeiro, as máximas non terían cambio se agardamos ese ceo alternando con nubes e claros, non descartamos que poderemos ter algunha chuvia, sobre todo nese extremo norte da comunidade. O domingo, pois unha situación no estado do ceo moi semellante, alternancia de nubes e claros, hasta Temperaturas máximas tenden a subir y las mínimas no tendrían cambios significativos. Esto es todo, gracias por su atención.